celebrouse a Xunta de Goberno da Deputación de Lugo, onde se aprobaron unha serie de puntos e, bueno, paso a comentar algúns deles e despois a compañeira deputada Pilar pois tamén dará conta de outros puntos que tamén se aprobaron na Xunta de hoxe. Dende a Vicepresidencia e a Área de Cultura, pois acabamos de aprobar a convocatoria do programa Musiqueando, que este ano ten un dobre obxectivo. Por un lado, difundir a música tradicional e potenciar as festas patronais e as celebracións populares. No fundamental, mantense o funcionamento destes anos e ábrese un prazo de 15 días para que grupos de música tradicional, bandas e corais poidan e pidan participar. Logo, este catálogo de actuacións ofrecerase a concellos e tamén a asociacións e colectivos culturais para que fagan as solicitudes. Porque, como, bueno, todas sabemos, este ano co COVID-19 está a dificultar a celebración das festas, pero hai concellos e asociacións que están facendo un esforzo por manter a actividade cultural, pois creando fórmulas novas, formatos reducidos, compatibles coas medidas hixiénico-sanitarias contra o coronavirus. Precisamente para eso este programa queremos apoiar ese esforzo que están facendo, pero adaptándonos ás circunstancias decidimos introducir uns cambios na convocatoria, que son que este ano, desde a Área de Cultura, asumirá o importe total das actuacións, que en anos anteriores a Diputación facía cargo do 80% e o restante tiñan que asumilo ao Concello ou a asociación que participaba nese programa. Por outro lado, tamén, dados circunstancias actuais, pódese dar o caso de que se impidan celebrar esas actuacións en vivo, pois os grupos van a ter a opción de facer unha grabación audiovisual para poder acceder á achega e recibir a achega. As cantidades varían entre os 750 e os 2.500 euros, dependendo, pois, fundamentalmente do número de integrantes do grupo que vai a actuar. Creemos que é importante que estas cantidades cheguen aos grupos, aos corais e ás bandas, porque moitas delas utilizan eses recursos logo ao longo do ano en actividades culturais e formativas, clases de música e de baile que siguen facendo nos seus concellos ou nas súas parroquias onde están ubicadas. Tamén, na Xunta de Goberno de hoxe, aprobamos un convenio de colaboración co Concello de Ribadeo para acondicionar a Casa do Viejo Pancho, que é un edificio situado na parte bella da vila destinado a usos culturais. A intención do Concello é, entre outras melloras, adecuar espazos para preservar a obra bibliográfica doada polo dramaturgo Daniel Cortezón e para conservar tamén os xigantes e cabezudos que forman parte das festas locais. E xa para rematar, queremos tamén trasladar o noso apoio ás traballadoras e aos traballadores da Alcoa, así como das empresas auxiliares que hoxe están manifestándose en Santiago de Compostela para seguir a defender os seus postos de traballo e a produción de aluminio na Mariña. A Corporación Provincial xa aprobou nestes distintos meses pasados diferentes resolucións en relación con a Alcoa, exixindo tanto ao Goberno do Estado como á Xunta de Galiza que asuman a súa responsabilidade e que actúen para garantir o futuro industrial da Mariña. Aprobouse por unanimidade unha moción na que se reclamaba a intervención da empresa, unha solución que cos últimos acontecementos, ademais coa actitude de Alcoa no período de consultas do ERE, demostran que é a única solución posible para que as cubas non paren, que é o que están pedindo o personal de traballadores da Alcoa. Ademais, creemos que o Goberno do Estado e a Xunta teñen que aclarar xa a súa postura e dicir de que lado están, do lado dos traballadores e traballadoras, do futuro da Mariña ou do lado das multinacionais. Por lo tanto, o noso apoio a esa loita e ao gallá que se dé unha solución rápida para unha comarca, para un sector económico tan importante da comarca da Mariña. E pola miña parte, nada máis.
Non sei se queredes preguntar algo ou deixámoslo para despois, senón paso xa a palabra a Pilar. Se hai preguntas tamén despois. Moi ben, pois moitas gracias, vicepresidenta, e bo día a todas e a todos os que hoxe nos acompañades ou nos vedes nesta rolda de prensa na que queremos primeiro dar conta de todos os asuntos abordados neste encontro recién celebrado e, como non, pois reiterar as palabras da vicepresidenta desta institución nese apoio constante que houbo dende a Deputación de Lugo hacia os traballadores de Alcoa, con numerosas iniciativas levadas a pleno, con manifestacións públicas de apoio en respeto sempre deses traballadores e os seus postos de traballo que son o sustento de tantas e tantas familias na Mariña. De aí que nos queiramos pronunciar sobre este tema e facelo, ademais, aberta e públicamente. Na Xunta de Goberno de hoxe, entre outras cuestións, pois, como sabedes, dende a Deputación de Lugo temos unha prioridade constante que é o mantemento e a mellora das estradas provinciais. E digo que é unha prioridade porque consideramos que a mobilidade, ademais de ser unha necesidade, sobre todo para todos aqueles que vivimos no rural e que constantemente nos temos que desplazar para poder ter acceso a determinados servicios, pois é tamén un dereito da cidadanía e que, dende logo, contribuye ao equilibrio social e territorial, facendo fincapé, como acabo de dicir, pois sobre todo no medio rural. E como se pode comprobar, prácticamente en todas as xuntas de goberno se aproban licitacións ou adxudicacións de obras da rede viaria provincial. E, para exemplo, pois un dato, a día de hoxe temos obras en marcha en estradas de toda a provincia por un importe que supera os 4,6 millóns de euros. Unha cantidade importante que contribuye a dinamizar a economía de moitas empresas, sobre todo neste momento tan duro, e que están executando obras que permiten garantizar e preservar postos de traballo na nosa provincia. E hoxe, un venres máis, sacamos a licitación esa obra de mellora dunha estrada provincial, neste caso situada no concello de Palas de Rei, e o que se vai a facer pois é a rehabilitación, a repavimentación do firme da LUP 4004, que conecta Devesa de Rei cos núcleos de Ribeira e de Xende, traballos que van a ter lugar nos quilómetros que van dende o 0 ata o 10 desta estrada, e o que se vai a facer, polo tanto, é mellorar esa estrada en 10 quilómetros completos. Este proxecto contempla realizar un saneo do firme, que hoxe por hoxe pois ten irregularidades porque presenta zonas blandas e ondulacións, e para iso o que se vai a facer é un corte do pavimento, vais a profundizar 80 centímetros e iso pois se rechea e a partir de aí pois se fai riego asfáltico para darlle unha capa completa que preserve o firme. O orzamento de licitación destas actuacións é de 83.063 euros e o plazo de execución son 2 meses. Polo tanto, continuamos cos compromisos cos concellos de toda a provincia, en este caso tamén nos veciños, para mellorar as súas condicións de vida. E outra cousiña, se me permitides, e fora da orde do día estricta da Xunta de Goberno a que quería aludir, é ao primeiro Congreso de Turismo Experiencial que recientemente se presentaba aquí en Lugo esta semana, e queremos aproveitar esta rolda de prensa para comentarvos un asunto respecto do mesmo. Dende agora está aberta a inscripción para que todas as persoas interesadas se poidan anotar nas xornadas previas ao Congreso, as xornadas de introducción á creación de experiencias de ocio e turismo da provincia de Lugo, que, como explicábamos o outro día, serán uns encontros que se van a celebrar antes do Congreso. O Congreso será no mes de setembro e estes encontros van a ter lugar agora, no mes de agosto, os días 24 e 25, vanse a celebrar nas instalacións dos servizos audiovisuais desta institución, da Diputación de Lugo, e van a ser unhas xornadas que van a ter 4 horas e media de duración cada unha, evidentemente pola limitación de aforos e de espacios, e queremos anunciar isto porque nos parece importante reforzar as empresas de proximidade da nosa provincia
coa posibilidade de crear un produto turístico, que é do que se trata. Nesas xornadas o que van a ter é un asesoramento técnico para mellorar a súa actividade, aqueles vinculados ao sector turístico, e poñer tamén a disposición destas empresas claves e ferramentas para que poidan deseñar, crear e comercializar as súas experiencias, é dicir, que saian destas xornadas con un produto turístico creado e coa fórmula para colocalo nas plataformas oportunas. Hoxe en día cada vez somos máis visitantes e turistas os que buscamos experiencias. Eso tamén acontece na nosa provincia, a xente non só ven a pasear, sino que ven a levar algo que lle quede no recordo, que lle quede na piel, e de aí que queiramos tamén facer fincapé neste tema para que aquelas empresas, tanto do sector turístico como aquelas outras do sector agroalimentario, gandeiro, etc., que poidan ter a posibilidade de crear, como acontece noutros lugares, un produto turístico, utilicen estas xornadas, que non van a ser moi extensas, van a durar 4 horas e media cada unha, con un número reducido, cal vai a facilitar tamén a creación dese produto, para lanzar un produto propio, que poida ser unha liña de negocio máis dentro da súa empresa. En ese sentido, que queremos animar a todos os profesionais a que se apunten, tanto se son do turismo e de hostelería como se teñen uns negocios susceptibles de poder ter e ofertar experiencias turísticas, e simplemente recordarlles que a inscripción a poden facer na web congresoturismoexperiencial.com/Lugo Experience. E nese sentido, pois nada máis. Se tendes algunha pregunta ou alguna cuestión que queirades que aclaremos, pois creo que tanto a vicepresidenta como eu a vosa disposición. Nada máis? Moi ben. Quedou todo clarísimo. Clarísimo. Moi ben. Bueno, pues moitas grazas. Venga, chao, Maite. Xa,